Todos y todas, ¿vale? Atención. Vamos a repetir ya el tercero verso. Pero es que aquí no tengo la palabra. Sempre están despistadas, ¿vale? Vamos a la perfecto, bueno, pois temos a primeira, esta creo que é a primeira copla que fixemos entre todos. Si queres podes tomar nota dela, pero ou se non, simplemente que nos quede na cabeza. Isto é moi importante. O importante é que acabamos de empezar unha historia. A historia das nosas tías que viven nunhas casas e que non limpan, como son tan despistadas, non limpan as catillas.